Ola chicos, hoxe imos ver o punto 6 do tema 15 que son as consecuencias das mutacións. Vimos en que consistían as mutacións, os tipos, todo iso, e agora vamos a ver que pasa cando existen as mutacións. Pois as mutacións proporcionanos variabilidade xenética dentro da especie, porque van a facer que haya diferentes tipos de xenes, dentro dos xenes tamén que haxa diferentes alelos. Entón, tamén van a dar lugar a orixe e evolución das especies, porque as especies van a ir evolucionando gracias a que imos ter dentro delas mutacións. Entón, pois os xenes van cambiando e a especie va evolucionando e pode ir cambiando tanto unha especie ata dar lugar a outro tipo de especie. E tamén as mutacións o que poden causar son enfermidades hereditarias e cancros, que o imos ver máis adiante. O primeiro que imos ver son as mutacións e a evolución. Entón, as mutacións son a principal fonte de variabilidade xenética. Por que? Porque temos dous cromosomas homólogos. Estes dous cromosomas homólogos teñen en cada un dos cromosomas secuencias de ADN diferentes, é dicir, que para un mesmo xen teñen dous alelos diferentes. Por exemplo, heredas do pai un alelo de cor azul para os ollos e da nai un alelo de cor castaño para os ollos. Imos velo mellor neste folio. Temos os dous cromosomas homólogos. O sitio onde se situaba cada un dos alelos se denomina locus. E aquí temos os dous alelos do mesmo xen. Aquí vemos, por exemplo, que para o xen color de ollos temos aquí un alelo heredado do pai e aquí outro alelo da nai. Para o xen cor de pelo, o mesmo un alelo nun cromosoma homólogo e outro alelo noutro cromosoma homólogo, e así con todos os tipos de xenes, vale? Entón, como se crearon estos alelos diferentes? Pois gracias a mutacións. Pode ser que un día o alelo para a cor dos ollos azul sufre unha mutación, entón se xere un novo alelo diferente de cor calquera, laranxa, por exemplo. Entón, que as especies vayan evolucionando se debe a todos os procesos que sufren as poboacións que fan que vayan cambiando as súas características ao longo do tempo, porque se as mutacións van facendo que as especies, os individuos dentro dunha especie vayan cambiando, ao final todo iso fai que evolucione esa especie. Que é o pool xénico? Pois todo o conxunto de xenes dunha poboación se chama pool xénico. Por exemplo, se unha poboación de gatos teñen, son ou negros ou grises ou pardos, pois o pool xénico referente ao cor dos gatos nesa poboación sería esas tres cores que dixen, vale? Unha combinación favorable de alelos nun individuo favorece a súa supervivencia e, polo tanto, a súa reproducción e a súa extensión na poboación. É dicir, que se nós temos alelos que van a ser favorables para as condicións do medio onde vivimos, eso vai a facer que sobrevivamos máis e que teñamos descendencia. Se nós temos alelos que non son adecuados para o medio onde vivimos, que fai que non seamos tan fortes, que se hai un cambio, por exemplo, de tempo, pois que enfermemos con máis facilidade, pois entón quizáis non podamos reproducirnos e entón estos alelos pois non seguirán nas seguintes xeracións. As mutacións son a fonte primaria de variación dentro das especies, pero non son a única, porque sabimos que na meiose existía a recombinación xénica que tamén incrementaba a variabilidade dentro dunha especie.
Entón, a evolución é un proceso donde as especies se van transformando dunhas especies a outras mediante unha serie de variacións que se van sucedendo xeración tras xeración. É un proceso moi longo, non aparece unha especie nova de un día para outro. É dicir, ao longo de millóns de anos. Charles Darwin, xunto con Alfred Russell, foron os primeiros que propuxeron un mecanismo que explicaba a evolución. Porque Darwin sí que falaba de evolución, pero estes dous investigadores xa concretaron máis, nos deron máis datos sobre en que consistía a evolución. Entonces, estes dous investigadores o que falaron foi sobre a evolución e dixeron que a evolución se producía por 3 factores. Unha, por unha elevada taxa de natalidade, é dicir, que a maior cantidade de individuos que nazan, con máis probabilidade, vai a ir evolucionando esa especie. Tamén a evolución se produce pola variabilidade na descendencia. Canto máis vai variando a descendencia, máis irá evolucionando esta poboación. E tamén se debe a evolución á selección natural, que é o que xa dixemos varias veces, que os individuos compiten polos recursos, de modo que só os máis aptos sobreviven e transmiten as súas características xeración tras xeración. O que os dicía do cambio de repente de temperaturas, se un individuo non pode soportar ese cambio de temperaturas, de sequía ou non sequía, pois o que vai a facer é que ese individuo vai a morrer e vai a sobrevivir o que si soporte ese cambio de temperaturas. Entón, como todos están competindo polo mesmo recurso alimenticio, pois irán sobrevivindo os que teñan as características máis aptas para vivir nese medio. Darwin e Wallace propuxeron este mecanismo, pero non souperon explicar como se originaba a variabilidade sobre a cal actúa a selección natural, nin como esta variabilidade se mantiña xeración tras xeración. Eles sabían que pasaba iso, pero non sabían por qué. Entón, despois, tras os descubrimentos da lei de Mendel, que foron en 1900, e que xa o vimos no tema anterior, e os grandes avances que realizaron outros investigadores, como Morgan, Doflansky, Mayr, Simpson, todos estes investigadores traballan en xenética, sistemática, paleontoloxía. Entón, con todos os coñecementos que obtiveron estes investigadores, xurdiu entre 1938 e 1940 a teoría sintética de evolución, ou tamén chamada neodarwinismo. Nesta teoría danse explicacións e acéptanse varios principios de Darwin sobre a variabilidade da descendencia e a selección natural. O primeiro sería a variabilidade da descendencia, que nos di que os individuos con reproducción asexual só teñen variabilidade na descendencia se existen mutacións. En cambio, nos individuos con reproducción sexual, a variabilidade na descendencia se debe tanto ás mutacións como á recombinación xenética na meiose. Na reproducción asexual isto non se produce, a recombinación xenética na meiose porque non teñen meiose, vale? Nesta teoría tamén falan do concepto poboación xenética, porque un individuo só non evoluciona, un individuo pode ir sufrindo cambios, pero non o que evoluciona é o conxunto da poboación a que pertence ese individuo. Nunha poboación hai unha serie de frecuencias xénicas, é dicir que, por exemplo, nos nórdicos, que son sobre todo rubios, pelo branco, pelo moi claro, pel clara, ollos azuis, altos, non? Pois as frecuencias xénicas nesas poboacións son así, o que eu acabo de dicir, pero hai factores que alteran estas frecuencias xénicas. Estas alteracións teñen efectos acumulativos ao longo do tempo e, cando se alteran esas frecuencias xénicas, se manifestan no fenotipo, que era o que nós veíamos, non? É o aspecto externo. Entón,
cales son os factores que alteran estas frecuencias xénicas? Pois a selección natural, é dicir que sobrevivan os máis fortes, as mutacións, as migracións, é dicir que moitos individuos desa especie vayan para outra poboación, entón esos novos individuos se mesturen, teñan descendencia coa poboación que estaba ali nativa, entón van cambiando así as frecuencias xénicas. Por exemplo, se veñen moitos nórdicos e teñen descendencia cos galegos, pois logo haberá máis individuos con ollos azuis, rubios. E tamén outro factor que altera as frecuencias xénicas é a deriva xenética. Que é isto? Pois que as frecuencias alélicas dunha poboación van cambiando. E van cambiando de xeración en xeración polo azar, directamente. Porque, por exemplo, o que os contaba eu, non que meu pai tiña ollos azuis e miña nai castaños, e nós non ninguna das tres irmáns tivemos os ollos azuis, pero eu, ao ter descendencia cun home que tiña ascendencia con ollos azuis, pois tiven unha filla con ollos azuis, pero se non tuvera descendencia con ese home, tivera con outro que non ten ascendencia con ollos azuis, pois aí xa non seguirían esos ollos azuis. Entón é o azar, porque o azar fixo que eu tivera descendencia con ese home e non con outro. Outro punto sobre o que fala a teoría o neodarwinismo ou teoría sintética da evolución é sobre o illamento de subpoboacións, que é un requisito imprescindible para a súa diferenciación, ata o punto de imposibilitar a reproducción entre as subpoboacións. Que quer dicir isto? Por exemplo, se hai unha poboación de coellos, por exemplo, nunha illa, estos coellos seguramente van a ir evolucionando, van a ir tendo descendencia entre eles, evolucionando de maneira diferente aos coellos que hai no continente. E chegará un momento que van a ser tan diferentes que podan dar lugar a outro tipo de especie. Porque non poden reproducirse entre outras poboacións do continente. Nesta teoría, tamén, en vez de falar de especie, diferencia os organismos si dous organismos non poden intercambiar material xenético